Salve, chamome Venus, e vivo na vila romana Vicus Espacorum, e vou contarvos a miña aventura. Comencemos. Despois de xantar coa miña familia, decidí deitarme na miña roca como sempre. Pero antes de deitarme, pensei como sería o futuro do Imperio Romano. Supoñía que sería máis extenso e tendría máis territorios, e novos inventos que farían a vida romana máis fácil. Pero sin pensarlo, decidí dormirme. O que non sabría é que hubiese cambiado tanto. Bueno, tamén había pasado unos 16 séculos. Aquí comeza a miña viaxe no tempo. Despertarme mareada, como un lapsus, gracias que unha campesiña moi amable axudoume a levantar. Chamábase Claudio. Explicoume que non se falaba latín, se falaba outro idioma, chamado galego. Ela sabía falar latín gracias á escola, e que o latín considerábase unha lingua morta. Algo que sigo sin comprender. Díxome que a miña roupa non se levaba no século XXI, e díxome roupa que para min era extravagante. Estaba acostumbrada a levar túnica e sandalias, pero decidí non poñerla polo frío. Dende o castro, Claudia se non me ría. Tiña un montón de barcos, explicoume que non se utiliza a forza do vento e os remos para a navegación comercial. E os barcos se fabrican de aceiro, non de madeira. Tamén existe un gran porto pesquero de Vigo. Sabía que Vicus Espacorum era unha aldea con un porto próspero de gran actividade comercial, que exporta o preciado garum ao todo o imperio. A entrada da ría reconocinos Casiterides, as illas Cíes, onde o mismísimo Xulio César descansaba según Plinio o Vello. Alí decanteime que Vicus Pacorum era Vigo no século XXI. Enseñoume uns aparellos moi extraños, con rodas chamados coches, e os utilizaban como medio de transporte. Eu díxelle que estaba acostumbrada a ir a pé, ou carrozas de cabalos, era moi extraño. Explicoume que eran nos edificios. Son casas de moitas plantas moi altas, o que me impresionou moito, xa que estaba acostumbrada a ver o mar. Díxome que había que cruzar unhas cantas rúas para chegar ao mar. Lle dixen que éramos politeístas, que queríamos ser moitos deuses. Ela contoume que había variedade de religiones. Me enseñou unha cruz que representaba a religión católica, que solo creían en un deus, algo que resultoume extraño. Díxome que todo isto o había aprendido gracias a súa visita ao Museo de Pontevedra, onde lle habían ensinado o ara de Diana, tesouros, osos, etc. Nunca pensei que expuxeran nun lugar a historia do Imperio Romano, e iso é porque somos os mellores. De súpeto, sentime mareada, caíme, e Claudio axudoume, pero sumerxí en un intenso sono. E de súpeto, desperteime. Non sabía que había pasado. Quizás sería un sono, ou quizás non.